mes de agosto sube lixeiramente o paro. Temos 1.640 persoas desempregadas máis que o mes pasado. Isto supón un incremento dun 0,94%. Xa levamos unos anos onde o mes de agosto era habitual a subida do paro, pero é certo que esa subida neste ano 2020 unha subida menor que incluso a do ano pasado, 2019. Unha subida que temos que ter en conta que o mercado laboral galego, ao igual que o resto de España, sigue afectado por motivo da pandemia da COVID-19. Por tanto, son cifras, son datos que hai que terlos en conta, que estamos nun contexto especial de mercado laboral. A subida do paro neste mes de agosto ten unha peculiaridade, sube, efectivamente, pero é certo que hai dos sectores económicos onde a situación no mes de agosto é unha situación positiva, destacando o sector da construcción e o sector tamén o sector primario. É importante tamén destacar que a subida do paro se dá tamén no conxunto da media estatal, e un dato que é importante, dato de afiliacións neste mes de agosto. En dato de afiliacións, en agosto, Galicia medran as afiliacións. Somos a segunda comunidade autónoma onde máis medran as afiliacións. Por tanto, é un dato altamente positivo, e tamén constatar que seguimos superando a cifra de 1 millón de cotizantes de afiliación media en Galicia. Que sucede con respecto ao ano pasado? Os datos amosan que tamén sube o paro, hai unha subida do paro dun 15%. Esa subida do paro, importante tamén destacar que é unha subida moi inferior á media do conxunto do Estado, 9 puntos por debaixo. De Galicia sube un 15, pero 9 puntos máis todavía o conxunto de España. A subida de xeito interanual se constata nas principales provincias e nas principales cidades económicas. Pero tamén é importante destacar que, por tanto, está claro que a cifra do paro rompe tamén unha tendencia que veníamos de anos atrás mellorando interanualmente, e esa tendencia se rompe motivada pola crise económica da pandemia da COVID-19. En materia de afiliacións, tanto Galicia como España, en comparación co ano pasado, tamén hai unha perda de afiliacións generalizada. Por tanto, Galicia seguirá traballando para impulsar a reconstrucción económica e volver a recuperar esa senda de crecemento que tiña Galicia antes do inicio da COVID-19. Por tanto, Galicia impulsará medidas e instrumentos con unha ferramenta fundamental, o diálogo. O diálogo é instrumento peza clave para buscar o consenso con interlocutores sociais e interlocutores económicos. Galicia volverá a convocar, a Xunta convocará a mesa de diálogo social para impulsar medidas e instrumentos interesantes como os que xa pusimos en marcha neste último diálogo social, medidas para impulsar apoios aos distintos traballadores para complementar os ERTES, impulsar medidas para apoiar a aquellas persoas que perden o desemprego maiores de 55 anos, impulsar medidas para a formación digital de maiores de 45. En definitiva, Galicia aposta polo diálogo, polo consenso, para seguir impulsando a creación de emprego como obxectivo prioritario neste novo contexto de reconstrucción económica. Gracias.